O retraso na presentación dos orzamentos municipais de 2021 levantou hoxe as críticas do Partido Popular. Rafa Domínguez cuestionou a capacidade do goberno local para elaborar os vindeiros presupostos e vinculou dito retraso cos roces que, segundo el, existen entre o bipartito. El año pasado se retrasaron y este año, que parecía que había una perfecta sintonía y salieron anunciando los presupuestos como una cosa rara, aquí va a haber dos presupuestos, un primero y uno segundo, más importante, yo sinceramente creo que es a la falta de capacidad de ejecutar unos presupuestos que son más complejos de lo habitual. También es cierto que el BNG siempre, cuando estaba en solitario, lo sacaba en tiempo y forma y ahora que está en coalición no. Pero no me parece que los roces sean demasiado importantes, entre otras cosas porque el toque que le dio al alcalde, al teniente alcalde, con lo de la reducción de las tasas, pues fue muy importante y al día siguiente salió corrigiendo sus propias declaraciones. En relación aos presupostos, Rafa Domínguez asegurou que o seu partido votará a favor destes orzamentos sempre cando o goberno local inclúa neles unha serie de propostas sociais e económicas. A primeira ten que ver coas axudas directas a autónomos, comerciantes e hostaleiros, unhas subvencións dotadas con 7 millóns de euros. Estos 7 millones son absolutamente fundamentales, puede ser más, no tengo que decir que no, son absolutamente fundamentales para que estas ayudas eviten lo que hemos visto hoy en la prensa y estamos viendo todos los días en la calle, que es el cierre de comercios, la baja de autónomas y el cierre de pequeñas empresas en nuestra ciudad, que son fundamentales y parte fundamental del tejido de esta ciudad. O voceiro popular volveu a exixir o seu incremento dos gastos sociais nos vindeiros orzamentos. En concreto, o Partido Popular pide destinar o 10% dos presupostos a esta partida. Hemos detectado numerosas necesidades sociales que no están siendo cubiertas por el Concello de Pontevedra. Estamos detectando la absoluta necesidad de incrementar estos recursos y entendemos que es fundamental. Os populares tamén reiteraron hoxe a necesidade de abolir as taxas municipais por servizos que non se están prestando, como poden ser, por exemplo, a auga ou o lixo.